5 da tarde, seguimos en Hora Galega, a hora da nosa xente. Chegou o momento de presentar a nova sección de Hora Galega maravillosa, fermosísima, chamada Galicia Glamour. Ole! Ademais, convidadas de luxo, non de 10, de 20. De 200. A verdade é que a min impón un pouco presentar a que a dona e señora e patrona deste plató. Estamos usurpando un poquinho. Usurpando o que ven sendo un pouco. Rocío Durán, presentadora de Hora Galega, semana. Hoxe veño eu o voso garito, así que eu estou aquí ás vosas ordes, amigos. Gracias por vir. Hoxe ves de paisana. Hoxe sí, hoxe E veño todos de os días. convidada. Home. Bueno, Ana Fariña, xornalista del Debate, benvida a Hora Galega. Muchas gracias, estoy encantada. Muchas gracias, estoy encantada de estar aquí, que es mi casa también. Por supuesto. En esta querida Galicia. Encantadísimos de terte aquí. Gracias. E Teresa Abalde, creadora de Contido, benvida tamén. Moitas gracias, boas tardes. Estou feliz aquí de estar compartindo plató con estas compañeiras de luxo e enseñando este glamour galego, non? Que ganas de facelo. Encantador nos. Nos encantadísimos de ter a compañía, por favor, que este plató quedábasenos moi grande, moi amplo, moi amplo. Bueno, cando ven Miguel Mosteiro tamén se agradece, Cristian Bispo, que estivo xe... Bueno, o caso, Temos que xente boa. eu non sei se sabedes que hai unha lenda en Galicia que se dis 3 veces Galicia Glamour, 3 veces aparece Paquirrín. En vivo, en directo. Cuidado, iso haberá que probalo ou que? Hai que probalo. Home, Voume levantar. digo eu. Oye, cuidado. Voume Quen levantar. dixo medo? Porque vou invocar 3 veces Galicia Glamour para ver se sae alguén A ver, con glamour na nosa pantalla. Isto funcionará. Ímolo comprobar. Galicia Glamour. Galicia Glamour. Galicia Glamour. Jesulín de Ubrique. Ni máis ni menos. Mi madriña querida. Funcionou. Funcionou. Imos buscar as primeiras reaccións. Que vos parece esta primeira aparición estelar? Se eu xa teño que definir con unha palabra, Toa. toa, non? Polémico. Para min é dos toreiros máis polémicos. Sen dúbida. E máis provocadores que Dende no, logo que sí. que lle lanzaban de todo. E ollo porque ademais a polémica de Jesulín de Ubrique, que hoxe xa é máis Jesús Janeiro que Jesulín de Ubrique, porque xa pois está con un pouco máis de aplomo, non? Que nesos primeiros momentos que saía ás prazas de toros, a polémica sempre veu pola xente do seu entorno, non tanto por el mesmo, que eso tamén temos que velo hoxe, en Galicia Glamour. Comezamos forte, con toda a carne no asador puxo Rocío. A ver, seguimos con estas reaccións. Jesulín vai camiño de ser Jesulón. Non, con todo cariño, con Pero todo cariño. polos anos, E polo logo tempo. rematará Polos sendo anos. Jesuliño outra vez, sabes? Así Claro, un pouco Benjamin Button. Debe 50, debe andar por aí, máis ou menos, non? 50, 51. 50, sí. 50, máis ou menos, 51. 51, sí. Eu creo que, ahora hablando en serio, creo que é un gran personaxe irrepetible e impresionante, en dúas palabras. Impresionante. Impresionante. Como el dixo fai 25 anos. Impresionante. Difícil superar isto, Teresa? Eu creo que o que vou a destacar é a súa faceta de sex symbol. Porque, a ver, agora pode ser certo que está un poquinho entradiño en carnes, tal, pero, perdón, Viven, todas viven, aquelas viven. plazas cheas de mulleres Na tirando súa as época, bragas, ollo. tal. Hai que lembrar isto non se pode esquecer, Iso pasou. Iso pasou. Pois Historia, imos historia. arroxar un pouco de luz, imos dar contexto a por que nos apareceu na pantalla Efectivamente, Jesulín. porque Jesulín está por Galicia estes días grabando a miña gran cidade. E quen lle fixo de anfitrión na vila de Tui? Ollo, cuidado, Roberto Vilar, non pode sair nada mal. Pois imos non ver. pode sair nada mal. Deixounos varias perlas, imos coa primeira, imos ver como Roberto Vilar lle ensinou a Jesulín toa Tui. Tú xa viñeches máis veces a Galicia. Tengo aquí familia por parte de mi madre, en Coruña. Aparte, bueno, pues a mí siempre me ha gustado Galicia, venir por aquí. He tenido, gracias a mi profesión, pues he tenido oportunidad de venir a Coruña, a Pontevedra, a torear en muchísimos años, en muchísimas ocasiones. Unha novia en Villa García de Arosa, ¿Cómo? me comentaba antes. Excuse me, mira que non iba a entrar eu nesas cousas. Villa García. Puede ser. Eu non fun, eu non fun. Puede ser. Puede ser, pero en carril, dixe. En Carril. Sí, en Carril, ali entrando en Carril. Sí, onde vive el Pirio, noso compañeiro cámara. Carril. Dereita, ali. Y otras de la izquierda, E a casa de Maruja. Ali, xusto ali. justo ahí. Jesulín de Ubrique, que xa é Jesulín de Galicia, rapazas. É que as mulleres galegas
Non son as mulleres, mirade, eu penso que a Jesulín, que lle gusta tanto a natureza, que lle gusta tanto o campo, verdade? Penso que Galicia podería ser un bo destino para que el viñera a vivir, para asentarse coa súa familia tamén, porque precisamente di Jesulín que tamén, pois agora están tendo unha etapa como moi caseiros, non? Está moi ben, porque xa tuvo, a verdade, etapas un pouco máis de altos e de baixos. Entón eu penso que podería ser, porque é verdade que, bueno, o entorno de Jesulín conta que agora ela dedícase a estar na súa casa, aí en Arcos de la Frontera, que o que fai cada día é ir ao seu campo, que ten ali moi pretiño de Ubrique, a coidar o gando, porque el, inda que está retirado profesionalmente do toreo, é verdade que ten toros, que ten cría, e que el anda, pois, coidando o seu gando. Así que eu penso que Galicia, co que lle gusta o campo verde e a tranquilidade, podería ser un bo destino para Jesulín de Ubrique. Teña moza en Galicia agora mesmo ou non? Quen sabe? Oye, pero mira, non contábamos con estas fontes privilexiadas que temos de Durán, acabo de alucinar. Informadas, ou ti te crees que nos traes? Fontes personadas, no día a día de Jesulín, Ana. As fontes ben informadas dicen que Jesulín é uno dos os toreiros máis ricos que ha ganado máis diñeiro na súa carreira. O que máis. Sí, logo non lle foi moi ben e foi baixando a cuenta. Claro, tivo moitos líos nos que foi perdendo un pouquiño ese capital. El ten un récord de corridas en un ano, o máis. Nadie superou ese récord. Sí, 100 e pico, penso. 161. Estou falando en serio, Son bastantes, son. Sí, e logo, pues, sabedes toda a historia de Ambicións, que foi o nombre que lle puso porque foi o primeiro toro que toreou con 16 anos, se retirou aos 25, ora fai, aos 25, ora fai 25, Pois 25, polo menos. Traballou, polo que estou vendo, traballou pouco. Traballou pouco. Pero ganou moitos cartos. Pero gañou moito. Claro. E a verdade é que el, bueno, ganou moitos cartos, pero tamén houve aí, dentro desas polémicas da que eu vos arrancaba falando de Jesulín de Ubrique, unha delas tamén foi a xestión que fixo o seu pai, Humberto Janeiro, deses primeiros euros ganados por Aí perdeu moitos cartos. Míticas historias de Humberto. Lembremos que tamén se convertiu un pouco en Latin lover, que deixou a súa muller. Despois empezou con non sei cantas mozas. Tivo un momento Latin lover Humberto Janeiro, o sea, que cuidado. É que Jesulín tivose que retirar de alguna maneira aos 21 precisamente para romper con esa relación laboral de algún xeito co seu pai, dicir, deixa de xestionar os meus cartos e despois pois volveuse a reincorporar o toreo xa independente para que esas xestións de cartos malas pois foran po seu bolsillo e non foran por bolsillo do resto. Que vos parece si vemos outra das perlas que lle deixou Jesulín a Roberto Vilar con ese flamante abrigo rosa de pana? Emilio, facemos o que podemos porque este señor, non sabíamos, é alérxico ao marisco. O do marisco que di Roberto é verdade. Sí, cierto. Non che pasaría nunha viaxe a Galicia ou algo que descubrirías? No, fue en mi tierra. Fue en mi tierra y digo, hombre, ¿no me podéis sacar alergia a otra cosa? Digo, hágame usted la prueba otra vez. No, mató un toro y casi mata a unha nécora. Cuidado, Que notabas? Y digo, joder, vaya tela, digo, pues mira, te viene una cosa, y tengo que morir, voy a morir de alguna cosa. Y voy a morir de una harta, ¿no? A miña gran cidade promete, Ana. É unha pena o marisco, pero bueno, se teño que morir de Non é unha mala morte. De unha jartada. A verdade é que é simpático, como personaxe é o que dicen antes, impresionante. Logo, a mí non me quedou claro, perdonar que volva atrás, tivo ou non tivo unha novia galega? De Vilagarcía de Arousa, sí, o que cada outorga, non? El non quixo nin confirmar nin desmentir, eu apostaría que sí. A vida amorosa de Jesulín de Ubrique é moi intensa, dio mucho juego la vida de Jesulín. Sí. La verdad, porque todos recordamos ese momento Belén con las bolsas de basura en el suelo, cuando la convirtieron en una princesa que a día de hoy todavía sigue... La princesa del pueblo. En el pueblo, efectivamente. Terá ese galardón, por decirlo de alguna maneira, toda a Gracias a él, que foi o que lle fixo ese detalle tan feo de deixar as cousas na porta. A día de hoxe, pues, o problema que ten
o marisco. Todo eso tamén Cambiaron levou as cousas. como a súa evolución como persoaxe, non? O sea, cando el saiu a palestra, os ruedos, se fixo super coñecido, que era ese rapaz tan espontáneo, ¿no? Tan risueño, tan simpático, e despois de pasar todo isto con ese proceso de hiperexposición que tivo nos medios e tanta caña que lle deron todos os días no programa tal, como que se retraiu a súa relación cos medios cambiou moitísimo e agora o vemos sempre como contido, non? O sea, dese rapaz xa queda pouco. Supoño que na intimidade sí, porque a xente que ten relación persoal con el di que estive sendo ese rapaz simpático tal, pero na relación cos medios eu sempre o vexo así como... Sí que é certo que Unha corteza desapareceu por durante diante. moitísimos anos, Sí. non? Despois de ter esa exposición tan grande, de Hubo repente... uns anos moi intensos a nivel De mediático, Jesulín, estaba todo o día. Levou moitas, levou Queimao. moitas. Que deixaba pasar os medios de comunicación onde el se estaba cambiando antes dunha corrida, que todos os toreiros para iso é, ai non, teño o meu momento de reflexión, de interiorizar só, pois ca miña xente de confianza antes de poñerse diante do toro. En cambio, el abría as portas da habitación onde se cambiaba, amosaba aos medios de comunicación como se poñía todo o traxe, todo. Por non falar desa entrevista na mesa camilla. Home, pois imagínate, que claro. Temos que decir nesta conversación, esta tertulia que estamos falando de broma, pero tamén en serio, que el foi un gran toreiro. Sí. O foi. Por certo, pois claro que sí, por suposto. Imos con outra das súas perlas como gran toreiro e, por suposto, gran convidado ao noso programa da Miña Gran Cidade. Roberto, ti ao Brique fuches algunha vez? No, pero voy a ir a un briqui porque vamos a montar allí un negocio muy importante. De olivos. Vai haber negocio de olivas con Roberto. Bueno, de oliva, de la piel, de lo que haga falta. Ahí, al por mayor. Es decir, la buena, la tradicional. Pois un gran entrevistado tamén por Roberto Vilar, non? Roberto Vilar e o seu abrigo que é glamour galego É a auténtico. representación de Galicia Glamour. Se buscas Galicia Glamour no diccionario, Sale o aparece o abrigo de Roberto Roberto Vilar. Vilar. Seguro decir Galicia Glamour 3 veces, Roberto Vilar. Roberto Vilar seguro. Pero falábamos antes do seu carisma, non? Sí. Creo que foi parte do seu éxito, esa naturalidade dun rapaz do sur que se mostraba tal e como era sempre. Conquistou a toda España, non? Se fixo torero por fame, hai que recordarlo, para sacar adiante a toda a familia. O seu pai había arruinado o que era o negocio familiar, entón, el dixo, eu capata pa'lante, como os vos toreros, Teño que sair adiante como se Sí, bueno, 16 anos. Anécdota, 16 porque anos. que el ainda era novillero. E que pasa? Que, como dixen antes, non, Humberto Janeiro pois nunca fixo moi bo traballo co tema das finanzas. Entón, el montou precisamente a Feira do Brique, era el o que a xestionaba, non? Entón, levou un montón de personaxes importantes, imaginadevos, Bigote Arrocet, El Fari, Manolo Escobar e Rocío Jurado. Bueno. Que pasou? Que a feira non tivo pois o éxito que Humberto Janeiro agardaba que tivera. Entón quedou a deberlle a Rocío Jurado, que era a que máis cobraba caché naquela época. E Rocío Jurado dixolle, bueno, eu podo pagarlle do meu bolsillo a todo o meu equipo, pero ti terásme que dar a min os cartos. Entón, claro, Humberto dixo, bueno, pois eu, para pagarche, poño a vender unha das miñas fincas, non? E aí foi cando Jesulín dixo, no, papá, eu fágome toreiro, porque el daquelas quería ser futbolista, era porteiro dali do equipo de Ubrique. E dixo, fágome toreiro e pagamos a débeda a Rocío Jurado. E así foi, pagaron a débeda a Que Rocío Jurado. seguridade en el mesmo, non? Sabía que era bo torero. Ahora que falamos dos cartos, o negocio que montou entonces é o negocio que ten agora máis bollante, que son as gasoliñeiras. 17 gasoliñeiras. Tamén, o tema do gasoil e da gasolina, Somos invertir, é moi Eu quedei importante. Claro, es que- con esa escenificación do G20 que querían montar ali e que ao final saiu como sei. Bueno, Foi un G20 especial. especial. Adri, que temos que desvelar o seguinte personaxe do que imos tratar. Invocamos de novo. Invocamos de novo, pero desta volta preciso a vosa colaboración. Estamos todos. Que berredes comigo Galicia Glamour. E ollo, porque canto máis forte, digamos, Galicia Glamour, máis guapo ou guapa será a persoa Bueno. que aparece aquí na pantalla. Hai que berrarlo. Estades listas? Sí, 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 sí. A de Vamos, tres. dalle. Unha, dúas e tres. Galicia Glamour! Galicia Glamour! Galicia Glamour! Bueno, Richard Gere. Ollo. amor.
Guapo é dabondo, Sí, vemos Guapo é que- dabondo. Foi guapo e sigue sendo guapo. sendo. Bueno, Como rico. impresións a esta aparición estelar. Maravilla. Que shock. Maravilla. Que ¿Cuántos shock. años ten xa? 70. Claro. 76. ¿Cómo está? 76. Estupendo, Estupendo. Con ese pouso Queremos así, pillar, este ¿eh? atractivo. Ese 70 Que e pico. terá para conservarse así en su entorno? Que Boa terá? pregunta. Cuidado, Que cuidado. fará, Iso, Richard iso, Gere? iso. Bueno, pues mira, Estará unha das feliz cousas de que amor. fai seguro é estar en Galicia. Estar en Galicia. Quen di que é medio galego. Imos escoitar porque falou da nosa terra e do vínculo que ten con ela. I am from Galicia. Since ancient times. Pero clarísimo. Eu son de Galicia, Teno e punto. clarísimo. Home, porque a súa parella Alejandra Silva naceu en Coruña, non? Lles Boleiro, encanta sí. Galicia. aos Podría dous. ser o novo Galloso. Quero decir, como perfil, ¿no? Así potente. micrófono xa o leva aí detrás. Mira, O xusto. micrófono xa o ten. Ten perfil similar, non? Oye, que claro, o sea, son desa idade con ese Sí, porte. pues ese- mismo porte, a mesma aparentes. elegancia. Señores ben aparentes, ben dito, Rocío. É moi de agradecer que faga estas cousas. É verdad, Un personaxe como él, que máis internacional. Home, Non que pode leva ser. un ano Non pode ser. que ensalzou a nosa terra de unha Claro. maneira impresionante. Ademais, xa non só Galicia, senón en España, que este año demoslle o Goya Internacional, acaba de presentar un documental que visibilizando as persoas sen fogar. Bueno, a verdade é que ten un activismo absoluto. Onte mesmo estivo en Murcia, ¿no? No acendido de luces de Nadal. Ten No que creo. vir a encender as nosas aquí. Sí, hai que facer Año algún que ven, chamamento. hai que buscarlle algún alcalde plan. de Vigo, por Sí, favor. algún plan pa que A ver, venga. que nos mande o ano que ven, que reserve esa cita para o ano que ven. A ver, Encendido de caballero, está Vigo. tomando nota, Hai que seguro. proponer yo. A verdade é que Richard Gere neste ano revolucionou Galicia por moitos xeitos, non? Porque Sí. é verdade que estivo falándose moito de Sí. que se estaba mercando As un casas, caserío as casas, en Oleiros por 10 millóns de euros Que logo non foi así. Non foi así. Non Non foi foi así porque xusto dende Hora Galega máis timbramos a esa casa e os propietarios casi nos botan a lavazadas. Xornalismo de Porque investigación. aquí no Galega tomamos as cousas en serio, Claro, Rocío. en que primeira sí. persoa. Sempre. Pero ademais diso, é verdade, pois que este ano estáse vendo moitísimo máis en proxectos precisamente como ti falabas, pois en proxectos sociais que eu penso tamén apoiado, e tan apoiado porque cando ti te ves apoiado pola túa parella, neste caso Alejandra Silva, que tamén é unha activista social moi importante, pois el lánzase máis, forman como parella unha parella moi bonita e precisamente estiveron pois presentando ese documental sobre persoas en teito con protagonistas que ademais eran pois protagonistas reais, non? E lo que decía era, bueno, que canta xente vamos pola rúa e vemos a persoas dormindo na rúa e o que facemos é nin mirar para eles, pois el precisamente dende a súa posición, que dende logo é privilexiada, que é un altavoz ao mundo, o que fixo foi, pois, esa situación dala a coñecer. Rocío, van máis allá, porque queren erradicar eso das calles españolas en 6 anos. Ese é o teñen obxectivo. un compromiso moi firme para dar esa batalla que, a verdade, é algo que pues, teñen cartos para facelo, con lo cual... Pues, Pois alegrámonos moito Sí. que sexan galegos os dous. A Porque verdade- agora a verdade é que sí. Richard Gere tamén é galego. Ahora Richard Gere tamén é galego e nós pues, quixemos a ir á rúa para preguntarlles aos galegos oye, se fora o teu veciño Richard Gere que lle dirías, que farías, como pasarías o onde día é? con el e sobre todo de onde ten cara de ser Richard Gere? De Lalín, de Vilalba? Bueno, preguntamos aos galegos a ver que din. Richard, te queremos como español. I am from Galicia. Di Richard Gere que é galego de toda a vida, que che parece? Nota se xa na pronunciación. De ser de Galicia, de ti, donde che pega que sería? De la Coru. Escollería Santiago. De Lalín. Non hai dúda ningunha, non? Ninguna. Con Barro estáche moi ben. Da Costa, a de Lugo. De Orense. Que lle dirías ti, para ser galego, tens que comer isto, Richard? Cocido. Aquí en Lalín. Daban polo pulpo, Pulpo. pescado, marisco, ano. Caldo. Pimentos de Padrón. Sí. E tortilla. Son marisco de Vigo, que son de Vigo e teño que tirar por ali. Ai, e ti imaginaste que un día que chegas á reunión da comunidade de veciños e tal e Richard Gere? Dame un mareo, Non sei nin como reaccionaría. E se che ven, che tocan o timbre e che piden sal e é Richard Gere? Ai, o dolle sal.
risa. Azúcar é o que faga falta. Tamén lle daba sal. Doulle sal e máis azúcar, mira. Que serie da televisión de Galicia ti pensas que lle quedaría ben a Richard Gere? Este que está ahora de Land Rover. Mira, saudade de ti. Para darlle un pouco de drama, así intenso. O Luar é un punto, levan moitos anos e é un programa bo. Hai man a man con Galloso. Sí. Por ser galego tens que saber esta canción. A Rianxeira, máis mítica que a Rianxeira. Ondiñas veñen, ondiñas veñen. Ondiñas veñen e van. Richard, po ano que ven en Lalín, ca muller, Que fai ben en vir pa aquí, que como aquí ningún lado, vente vindo. É que eu penso que pode pasar por galego, Home, claro que pode pasar por galego. E máis ganas nós, os galegos, de que Richard Gere se faga galego non ten ninguén, así que cando queira. Perdón, eu penso que no vídeo quedou demostrado que Richard Gere é galego e de Rianxo. Ten que ver este vídeo el para chorar da risa. Eu creo que é de Santiago. Ti fixaches a túa aposta. Que non quede Vilalba, sexa como sexa, aquí ten que vir ao plató de Hora Galega, que está convidado cando queira, por suposto, e Alejandra tamén poden vir os dous. Bueno, o caso, Adri, que nos temos que ir a falar de deporte, non? De deporte porque hoxe na televisión de Galicia, despois deste Hora Galega, van poder ver en directo o partido Albacete Real Club Deportivo da Coruña. E que fixamos nós? Pois mandamos a nosa Hilda cunha peña deportivista da cidade da Coruña para que viva de primeira man a previa deste partidazo que, como dicimos, van poder ver en directo aquí na televisión de Galicia. Hilda, contanos, como está o ambiente pola Coruña?